boa tarde a todas e a todas, grazas por acompañarnos unha vez máis en Cartabón, esta pequena ágora da cultura galega aquí no barrio do Calvario, de onde, por certo, donde era Begoña Camaño, a quen aí dedican o ano que ven as letras galegas. Grazas a Gonzalo e a Maribel por acollernos unha vez máis a un acto de Galaxia no que presentamos este libro, A ditadura portuguesa contra Castelao. Acompáñanos hoxe aquí o seu autor, Antonio Iglesias, e o seu prologuista e protagonista tamén de moitos dos feitos que se contan no libro. E artífice tamén seguramente en grande medida de que este libro o teñades hoxe entre as vosas mans. É o principal responsable. Estes días nas redes, en diversos digitais e incluso tamén en algún xornal en prensa, apareceu esta breve referencia á presentación de hoxe, que ahora vos vou a ler porque ten bastantes cousas simpáticas. O libro, publicado pola editorial Galaxia dentro da súa colección Memoria, céntrase na relación entre o réxime salazarista e a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Explora as tensións políticas e ideolóxicas que surdiron durante as estancias de Castelao, fago rintintín nesto, en Portugal, e como a ditadura portuguesa afectou a actividade do exilio galego. Este texto, seguramente redactado por un precario xornalista ou comunicador, preguntándolle a ChatGPT ou outra IA, inteligencia artificial, descúbrenos un feito totalmente descoñecido, que é unha parte dun exilio de Castelao en Portugal durante a ditadura salazarista. Tería gracia de que a partir desta invención de ChatGPT, pois non sei, Don Jesús... Que periódico é? Apareceu en varios, se repetiu, apareceu en varios digitais, se estendeu e logo apareceu en algún impreso, incluso, a referencia. Aproveitamos para anunciar que se algunha persoa está aquí pensando que se vai falar do exilio portugués de Castelao, pode marchar que non pasa nada. Pero, para rematar, ese texto decía o seguinte, para animar a xente a que acudise á presentación. Ademais, a entrada é gratuita, algo sempre moi relevante nestes tempos, o que sempre é un punto a favor, di ChatGPT. Clasifícase ademais como actividades para o coco, o que xa che dá unha idea do enfoque intelectual e cultural do encontro. Aproveitando o que dixo Antonio, se algún considera que isto ao mellor é demasiado intelectual e cultural, pois tamén pode coller e marchar, que Gonzalo non terá ningún problema en abrirlle a porta para escapar da presentación. Curiosamente, hoxe mesmo inaugúrase, coincidendo coa presentación deste libro, inaugúrase a Feira do Libro Teatral Galego en Coimbra, donde hai unha serie de... Bueno, haberá un depósito de libros teatrais de Galaxia, ali, a venda, tamén evidentemente estará este libro, outros libros do profesor Alonso Montero, e donde eles mesmos pois presentarán a próxima semana este libro, que, bueno, parece algo de xustiza histórica, que este libro se presente no lugar donde esta pequena aventura ou epopea cultural acontece. Cando me chegou o original do libro, unha das cousas que máis me maravillou é que está escrito como se fose unha novela de intriga. É dicir, hai que recoñecer que o ensaio non é nada habitual no ensaio galego, donde normalmente o peso académico dos investigadores que proceden fundamentalmente da universidade normalmente fai os libros bastante áridos, por moi interesante que sexa o tema. No caso de Antonio está moi ben escrito, sigue esa novela de toda esta aventura de Ricard Salvat en Coimbra e de todo o resto dos seus protagonistas como se fose unha novela de intriga, porque hai unha cantidad de personaxes ademais extraordinarios que en algún momento ou outro tiveron contacto con esta pequena aventura teatral. Ademais hai algo tamén moi importante. O propio Antonio, na introducción do libro, ponse no foco e conta como el, moitas veces por azar e casualidades, bateu con esta historia, unha historia que en xeral non era moi coñecida. E como unha serie de circunstancias ao longo da súa vida profesional e de investigador e de universitario, de doutorando, pois o leva a bater unha outra vez con esta historia por unha serie de circunstancias, donde hai incluso mortes inesperadas. Infelizmente. Que non lle permiten moitas veces seguir tirando dun fío que atopa. É dicir, que é un libro engallolante nese sentido pola historia que conta. Vou citar só algúns nomes dos que aparecen en toda esta aventura cultural. Evidentemente está Ricard Salvat, o gran director teatral, logo temos a Díaz Pardo, a Seoane, Alonso Montero, que tamén é un dos coprotagonistas da historia, logo está o músico José Niza, que é un elemento tamén fundamental desta historia, que creou músicas para esta
obra ou performance de Castelao e a súa época. Evidentemente están todos os actores e actrices do CITEC, ese mítico grupo universitario da Universidade de Coimbra, pero logo hai unha serie de fantásticos secundarios que normalmente nas películas ou nas novelas sempre son o mellor, moitas veces mellor que os protagonistas. Entre os secundarios están os censores, evidentemente, que impediron que finalmente a obra se estease do réxime salazarista, a policía política da PIDE, de Salazar, aparecen tamén indirectamente Vinicius de Moraes e Chico Buarque, decir, que hai unha cantidad de conexiones extraordinarias. E logo hai un personaxe fascinante que daría solo el para un ensayo, para unha novela, que é unha señora bailarina e coreógrafa de orixe rusa que acaba refuxiada en Noruega e acaba sendo espía dos nazis e colaborando con Ricard Salvat nos primeiros anos 60 como coreógrafa en España. Un personaxe que só ela merecería unha novela, e con diversos nombres, ademais. O que aparece aquí é Marina Norez, que era o nome do seu home noruegués. É dicir, que é un libro con independencia da historia que conta, unha historia de relevancia pouco coñecida, é que se lee prácticamente como unha novela. Sabemos como vai acabar, evidentemente, coa prohibición e coas revoltas na Universidade de Coimbra daqueles anos, xa moi preto a revolución dos craveis, pero é un libro fascinante e engallolante, un libro exhaustivamente documentado, se sigue o fío de todos os pequenos fíos que foi atopando, visitando, entrevistando, buscando a Antonio en todos os recunchos de Portugal, de Galicia e de España, pero un libro que está moi ben escrito. Eu agardo, aquí lle lanzo retos xa, que algún día serei o seu editor, pero dunha obra literaria, porque entendo que ten pulso de narrador por como está contado. Eu volvo a repetir, é moi difícil atopar ensaios que estén tan bon escritos e sean tan entretidos. Normalmente moitas veces pesa a parte da documentación, a parte exhaustiva e universitaria de investigación. En este caso é unha auténtica delicia, sobre todo porque, en fin, neses anos que falamos en Coimbra se xunta unha cantidad de xente extraordinaria. Eso. Alonso Montero, Seoane, Ricard Salvat, Díaz Pardo, José Niza, é dicir, que o elenco do reparto é extraordinario. Pero seguramente este libro, máis dun sesudo investigador que só lle dera peso á investigación, pois sería seguramente un libro menos engallolante, menos atractivo. É que decirse non tamén do fantástico prólogo do profesor Alonso Montero, que foi parte directa desas historias. Ten moita gracia, ademais, que é tamén algo pouco habitual de ver nun libro, que o prologuista e co escritor do ensayo se contradigan en algunhas cousas que se relatan no libro, pero dá idea de que a historia, esta historia, as lembranzas, a memoria, pois bueno, depende moitas veces de como se conten, do que lembra a xente, se contan dun xeito ou de outro, dunha perspectiva ou de outro, dunha presencia dunha xente ou de outra. É dicir, que pola miña parte é un libro absolutamente interesante e atractivo. Esa estou esperando, pois, non sei, que no futuro a 4 mans o profesor Alonso Montero e Antonio Iglesias escriban un fantástico ensayo sobre ese exilio portugués de Castelao hasta hoxe descoñecido, e que pode ser outra magnífica etapa na colección de memoria e ensayo de Galaxia. Vos deixo agora, xa lle deixo a palabra ao profesor Alonso Montero e logo para rematar falará Antonio Iglesias. Moitísimas grazas a todas e a todos. Boas tardes a todas e a todos. Parece que é a fórmula que está establecida por algún tempo. Bueno, eu creo que casi bastaba coa presentación que acaba de facer Marcos Calveiro. O que pasa que, bueno, con esa nota de prensa coa que acaba de obsequiarnos, pois despistámonos un pouco de cal pode ser o contido esencial deste libro. O libro realmente, como figura na cuberta, é a ditadura portuguesa contra Salazar, pero o verdadeiro título, como mandan os verdadeiros manuais de bibliografía, é sempre o que figura na portada, a ditadura portuguesa contra, a ditadura portuguesa contra Castelao, Ricard Salvat na Coimbra de 1968-69. A améndoa da cuestión é a seguinte: en abril do ano 1969
o director de teatro catalán, Ricard Salvat, que morreu hai varios anos, nacera no ano 1935, foi contratado polo grupo de teatro que había na Universidade de Coimbra para durante 6 meses ou un período aproximado impartir un curso de teatro ou de historia do teatro e montar algunha obra de teatro ou algún espectáculo teatral. Daquela, e fundamentalmente por iniciativa deste director catalán Ricard Salvat, estaban poñéndose de moda, se me permite a expresión, o espectáculo teatral, que era sempre moi brechtiano. E o que se trata de representar nesta ocasión, a que nos convoca aquí, é un espectáculo que el titulará Castelao e a súa época, e que formalmente ten que ver cun espectáculo en catalán que el xa representara, e antes escribira naturalmente e montara en Barcelona, que se chamaba en catalán Adrià Gual e la seva época. Pois ben, por que estou eu aquí? Eu non son Ricard Salvat, eu non era daquela da PIDE, nin hoxe, supoño que tampouco. Eu non era profesor en Coimbra, eu era profesor de literatura española no Instituto de Lugo, e un amigo da Coruña que fora alumno meu na Normal de Santiago quedou de levarme, que eu daquela aínda non tiña coche. Non sei que problema tivo este amigo, pero convocou a outro amigo que é o que me trouxe a Coimbra. E cando chegamos a Coimbra eu quedei espantado. É abril do ano 69, alrededor do 20 de abril. Quedei espantado porque eu non sabía que a Universidade Portuguesa toda, non só a de Coimbra, estaba en folga, en greve, como dimos portugueses. Porque pola guerra colonial, non era por Castelao, nin por Ricard Salvat, nin pola causa do teatro, nin por ningunha cuestión literaria. Era pola guerra colonial. E pola guerra colonial que naquel momento suscitaba moitas protestas, non só no sector esquerdista, como calquera pode entender, senón en moitos outros sectores da sociedade portuguesa, porque as nais e os pais de Portugal, aínda os solazaristas, non querían que os seus fillos morreran, nin en Angola, nin en ningunha outra parte. Esa universidade estaba acordonada por o que sería equivalente aquí á Policía Armada. Eu xa estaba afeito a ver na Universidade de Madrid, sobre todo na de Santiago, moitas veces os grises, como no noso argot lle chamábamos a Policía Armada, os grises rodeasen a Facultade de Historia, a Facultade de Ciencias e outras facultades. Pero o que eu vexo por primeira e única vez na miña vida é que moitos dos policías armadas ou seus equivalentes levaban uns cans embozados nese momento, pero cans terribles que os podían soltar e ían detrás dos alborotadores da universidade. Isto eu non o vira nin en Madrid, onde asistín algunha vez a algunha manifestación, ou vin algunha manifestación, nin en Santiago, onde tamén vin algunha manifestación e asistín a algunha. Eso realmente a min meteume un medo especial. Bueno, o problema non era eu que chegaba de Lugo, un anónimo profesor da lado norte de Galicia que chegaba ali, realmente toda aquela movilización non era por min, era pola guerra colonial. Por lo tanto, desde había días, non sei cantos, a universidade estaba en folga. Que ia facer eu aí? Pois como o día seguinte se estreaba o espectáculo titulado Castelao e a súa época, entenderon os organizadores que era conveniente que alguén, máis ou menos informado nesta materia, pronunciase unha conferencia diante dos alumnos da Universidade de Coimbra para que soubesen quen era Castelao e logo entender mellor o espectáculo que terían que ver ao día seguinte co título de Castelao e a súa época. E para iso fun escollido eu,
Evidentemente había aquí en Galicia persoas que sabían de Castelao moito máis que a min, un deles Paz Andrade, que daquela xa estaba escribindo a primeira gran biografía que se ten publicado sobre Castelao. Por que me escolleron a min? É unha das cousas que quero contar. Escolleron a min porque eu era amigo de Ricard Salvat. Non sei entre os presentes se hai moitas ou poucas persoas que coñeceron a Ricard Salvat. Hai unha, polo menos, hai dúas, perdón. Sempre deixamos as mulleres en segundo lugar. Iba a dicir Modesto Hermida e Lourdes, e agora hai que dicir Lourdes e Modesto Hermida. Bueno, Ricard Salvat estuvo na casa de Modesto de Lourdes, comemos ali na súa casa, porque Modesto Hermida estaba facendo daquela unha investigación sobre as revistas literarias da República, e entre outras actividades tivo que ir a Barcelona a investigar non sei que bibliotecas, e ali tivo ocasión de falar con Salvat, e logo cando veu Salvat, Lourdes e Modesto agasallaron a Salvat como Salvat merecía, un agasallo que estaba en consonancia naturalmente coa elegancia dos anfitrións. Este Ricard Salvat é un director de teatro moi importante, tan importante que aquí hai moita xente nova, incluídos algúns profesores do Instituto de Coruxo. Por tanto, hai que falar da historia de hai 50, 60 anos con un pouco de detalle, senón certas cousas non se entenden. Pero daquela representar unha obra do comunista alemán, porque tamén hai que falar claro, do comunista alemán Bertolt Brecht, que daquela vivía en Berlín Oriental. Bueno, era unha acción bastante desmedida para a censura franquista, pero bueno, realmente a partir do 65, 66, 67 obras de Brecht representanse en España. Salvat era moi brechtiano. Parece ser que a esencia da dramática brechtiana é que hai que no escenario presentar personaxes e accións que se movan naturalmente como eles son, como eles pensan, como eles falan, pero de tal maneira que non coaccionen a mentalidade ou a recepción do público, e que o público en todo momento se manteña o obxectivo e que sexa capaz de dicir isto que están facendo é xusto ou non é xusto. Eu creo que é moi difícil conseguir, pero esta obxectividade brechtiana que estivo moi de moda naquela época e que tivo grandes propulsores en España, entre eles un director de teatro tamén moi coñecido aquí e que falou moitas veces en Lugo, en Vigo, que se chamaba José Monleón, director da revista de teatro Primer Acto. Volvendo a Salvat. Salvat era daquela relativamente novo, tiña xa un nome en Cataluña realmente grande. No resto de España, bueno, empezaba a ser coñecido, que xa non era pouco. E na Universidade de Coimbra había unha especie de entidade que se chamaba CITAC, e o CITAC era, digamos, unha entidade que financiaba, organizaba, etc., actividades culturais no seo da universidade, entre elas as actividades teatrais. Sucede na Universidade Portuguesa algo que non sucedía na Universidade Española. Contratan a un director por 6 meses que lle pagan o suficiente, neste caso, como para que Ricard Salvat, recén casado, el, a súa muller Nuria, que vive, e a súa primeira filla, logo tivo 2 máis, que se chamaba Neus, non? Neus vivan ali, é dicir, teñen un apartamento, un pequeno piso, viven ali traballan e tal, e el o que ten é que dar unhas clases de historia do teatro, ir preparando algunha montaxe teatral ou algunha obra de teatro. E, bueno, el chega con ese compromiso, el ten xa unha certa querencia, digamos, o que vamos chamar a cultura galega, e máis concretamente o teatro galego. A súa conexión con Galicia son eu fundamentalmente,
non é a xente da Editorial Galaxia, non é a xente, por exemplo, daquela da UPG, e eu por unha circunstancia, porque eu coñecía desde o ano 62, xullo, agosto do ano 62, a Ricard Salvá. E isto si gústame contalo porque é algo que aínda non teño contado, salvo nun documental que aínda non se publicou detalladamente. Eu coñecín a Ricard Salvá, que vai ser o gran protagonista deste libro, pois a fins de xullo de 1962, xa choveu. 1962, eu acababa de ingresar no Partido Comunista e diredes vos, a que ven isto? Parece que estou facendo propaganda do Partido Comunista, que estamos en período electoral. Non, nin estamos en período electoral de momento, nin estou facendo propaganda do Partido Comunista. Digo que eu era do Partido Comunista porque así se entende o que vou dicir dentro de 2 ou de 3 minutos. No ano 1962 eu ingresei, o 1 de maio naturalmente, no Partido Comunista en Lugo. En xullo o partido en Galicia decide que eu vaya a Moscova, daquela dicíamos Moscú, porque ainda non estábamos os da aldea no galego normativo, decide que eu vaya a Moscova, por lo tanto a capital da Unión Soviética, como representante algo así como da intelectualidade galega. Que ia facer eu a Moscova? A falar con Khrushchev? Non, eu non tive ocasión de falar con Khrushchev, ainda que estuve a 5 metros ou a 4 metros del. Eu ia a un congreso da paz. Aqueles que saben a historia deste momento saben que hai unha loita entre o bloque capitalista perseguido polos Estados Unidos, especialmente pola CIA, e o outro bloque perseguido pola Unión Soviética, especialmente pola KGB, pois distinguíanse nunha cousa. A CIA e os Estados Unidos organizaban congresos pola liberdade da cultura. A Unión Soviética por algo no que ela estaba moi interesada, pola paz. Pola paz porque lle evitaría dedicar á carreira armamentística un diñeiro que necesitaba, entre outras cousas, para resolver o problema da vivenda. Por lo tanto, o interese pola paz non era só polo pacifismo, o pacifismo que debe de haber no pensamento esquerdista, e sempre un clásico o pacifismo, senón porque a Unión Soviética desexaba detraer da maquinaria armamentística moito diñeiro para a política da vivenda. E ese ano o Congreso da Paz, que outras veces celebrábase noutras partes, celebrouse en Moscova, e había que ir desde o interior non só comunistas, senón xente máis ou menos simpatizante, afín, e en xeral pacifistas. E veu moita xente, tanto dos países do oeste, que non tiñan problema para ir á Unión Soviética, como comunistas de México. Eu ali coñecín a un tal Balbuena, arquitecto, que por certo era amigo, de quen xa era amigo meu, e logo foi no moito máis, cando regresou do exilio, o doutor Comesaña. Bueno, entonces eu vou á Unión Soviética a un congreso da paz, e eu vou en tren hasta Madrid. Non vou facer unha propaganda do tren, non, pero de Madrid a París vou en avión. E vou en avión, como teño que pasar unha fronteira, teño que exhibir na correspondente aduana o meu pasaporte. E o pasaporte da época de Franco, señoras e señores que naceron máis tarde, decía literalmente, porque lembro con precisión, pasaporte non de España, pasaporte del Estado español, válido para todos los países del mundo excepto Rusia y países satélites. 2 puntos. Eu fui un profesor de ortografía tamén. 2 puntos. Albania, Bulgaria, Checoslovaquia, todos eses países por orde alfabética. Bueno, e con ese cheguei a París, pero eu non podo entrar con ese pasaporte na Unión Soviética, porque na fronteira un xendarme calquera que non sabe quen son eu, nin a quen vou, ponme un selo, e cando eu regrese a España con ese selo,
xa me colle a policía e xa me leva a Dirección Xeral de Seguridade, onde os está a señora García Ayuso, precisamente. Ben, entonces, aqueles que saben algo da historia clandestina dos partidos, neste caso do Partido Comunista, bueno, saben o que vai suceder. Eu estou en París 2 ou 3 días porque o Partido Comunista Español ponse en contacto ao Partido Comunista Francés e fan un pasaporte falso que ten a miña foto, unha foto na que ademais estaba moi ben, sí, ten a miña foto e o meu nome, pero non o meu nome, o nome que eu vou utilizar nese pasaporte, e algúns amigos xa saben como me chamaba, Alonso Quijano, que é o nome de Don Quijote antes de ser cabaleiro andante. Eu daquela, ademais de profesor de literatura, era, aínda o son, pero daquela era moi cervantista, moi cervantófilo, e bueno, levaba o cervantismo tan incorporado que decidín chamarme Alonso Quijano. E co nome de Alonso Quijano cheguei á Unión Soviética. E o mesmo que conmigo fixo o Partido Comunista Español e o francés, deberon de facer con outros que en París durante 2 ou 3 días esperaron a teren o pasaporte para poderem pasar a Unión Soviética. Entre eles, vou citar 2 escritores, Ricard Salvat, a quen eu non coñezo en París, coñezo na Unión Soviética. E logo ali nós, nas nosas conversas particulares, sabíamos os nosos nomes, pero ante a Perivoche, que era a nosa Perivoche en ruso, como sabe moi ben César Conqueiro, significa intérprete. Ante a Perivoche e tal, eu chamábame Alonso Quijano, eu non era Jesús Alonso Montero. Bueno, eu coñezo a Ricard Salvat e a José Agustín Goitisolo en Moscova, 2 ou 3 días despois. José da saga dos Goitisolos, aínda vive un, Luis Goitisolo, morreu Juan Goitisolo, o novelista, e José Agustín Goitisolo é o poeta da familia desa triada, como diría Curros Enríquez, é o poeta. Poeta moi coñecido porque parte dos seus poemas cantou nos Paco Ibáñez, que foi un cantautor mítico naquela época. José Agustín Goitisolo foi cantado por Paco Ibáñez. Hai unha canción que a min é unha das cousas que máis me gusta de todas as cousas coas que me teño encontrado desde que nacín hai casi 97 anos, que son a canción Palabras para Julia. Si logo queredes ao final no coloquio canto a canción, pero eso no coloquio. Bueno, pois este é José Agustín Goitisolo, que era ademais nin Salvat nin Goitisolo eran do Partido Comunista, eran, como se decía no argoz político da época, compañeiros de viaxe, sin seren do partido, sendo máis ou menos marxistas, pero non estando plenamente de acordo con todo o ideario dos militantes do partido. Bueno, colaboraban na medida do posible, e bueno, si o partido tiña confianza neles, e tamén quería que a este Congreso da Paz non só fosen os militantes comunistas, senón outra xente que tivese ideas pacifistas. Ali os coñecín. Ali coñecín tamén a outro que non necesitou un pasaporte especial, a Marco Sana. E habería que levantarse en España sempre que se cita o nome de Marco Sana. É un rapaz cos 16 anos, ingresou no ano 39, os 2 días ou 3 de perder a guerra á República, en prisión, e saliu no ano 62, cando tiña 43 anos, despois de 23 anos de prisión. É o caso de prisión máis lonxeva que houbo no franquismo. Marco Sana chamábase, por certo, Fernando Macarro, e é nome que non lle gustou, e el como poeta xa desde a prisión, utilizou moitas veces ese pseudónimo que para moitos era o nome. Eu teño estado con el nos últimos anos da súa vida e a xente chamáballe Marcos na creenza de que Marcos era o seu nome. Marcos era o nome do pai e Ana era o nome da nai. De feito, el saiu por unha gran campaña internacional que houbo dos intelectuais, bueno, no ano 62. Algún día viremos aquí a falar de Marcos Ana.
Ali coñecín a Marcosana e recordo que o día que se inaugurou o Congreso da Paz, eu, como Goitisolo e Salvá, estábamos con el e fomos ali a unha especie de vestíbulo próximo á presidencia, donde 5 ou 10 minutos despois iba a comparecer Khrushchev, o secretario xeral do Partido Comunista da Unión Soviética e o presidente dese inmenso país nese momento, a quen eu non saudei, pero nese escenario estaba, por exemplo, Gagarin, e algúns amigos meus saben, cando ven as miñas dúas mans, esta man teño a menos limpa que esta, que desde aquela non a lavei. Dinlle a man a Gagarin. Bueno, Gagarin que morrería ano e medio despois, ou 2 anos despois, precisamente nun accidente de aviación, non nun accidente, digamos, estratosférico, que era, digamos, a súa especialidade. Ben, eu coñezo a Ricard Salvá, e Ricard Salvá e eu conectamos moi ben, primeiro porque el era, dito dunha maneira un pouco xenérica, un home esquerdista catalanista, e eu era un galeguista que militaba no Partido Comunista. Por que militaba no Partido Comunista? Esta é outra cousa que habría que contar. Porque non había outro partido en España. Se querías facer algo contra Franco, tiñalo que facer desde un partido. Non existía o Partido Socialista. Felipe González e Alfonso Guerra viñeron nos 70 e tantos. Por lo tanto, calquera de nós que estaba disconforme co franquismo e que pensaba que fago eu en Lugo imprimindo unhas octavillas e levándoas por aí, non, eso que hai que facelo, tengo que facer unha organización que ten unha vietnamita que imprime as octavillas, que hai uns rapaces que corren moito por se hai que escapar da policía e tiran as octavillas e tal e cual. E entonces, sendo de esquerdas, isto tamén o contou moito mellor que a min Vázquez Montalbán, hai que estar nun partido, e eu busquei un partido, e non había partidos en Lugo como en ningunha outra parte de España, salvo algunha pequena excepción no País Vasco, etc. Pero antes de ETA. Entonces eu encontreime co Partido Comunista. Se eu me hubiera encontrado co Partido Socialista, probablemente, inicialmente, sería do Partido Socialista. Pero bueno, eu ingresei no Partido Comunista por esa razón. Aquí eu fago, establezo unha relación de amizade moi grande, cada vez maior, con Ricard Salvá. Ricard Salvá logo veu a Lugo a falar, invitado por min, anos despois, xa nesto que se chama a democracia, veu falar varias veces a Vigo, etc. E Ricard Salvá é unha das grandes amizades que ten habido na miña vida. Ricard Salvá é un home moi importante na historia do teatro catalán, na historia do teatro español, e ten 2 libros, mellor dito, un libro en 2 volumes que se titula en catalán El teatre contemporáneo, que fala do teatro mundial naquel momento, do teatro do século XX, que eu creo que daquela non había noutros idiomas un manual tan completo, un manual que parece mentira que un só home poida falar de tantas obras, de tantas representacións, e de tantos autores. Salvat era un home, en algunhas cousas, verdadeiramente excepcional. Pois ben, Salvat chega a Coimbra, xa volvemos a Portugal, chega a Coimbra e os rapaces que son actores, etc., e que están en folga e, polo tanto, que queren facer teatro, recitar poemas, pois dixen, bueno, que vamos facer? Pois, aparte das clases de historia do teatro que el daba, dixo, vamos facer algo relacionado con Castelao, e para iso temos que ir a Lugo. E en xaneiro do ano 69, no coche dun daqueles rapaces, chegan a Lugo. El, 2 homes e unha muller que estaban na organización destas cousas. Estamos unha tarde inteira discutindo e teño que recoñecer, ora é máis fácil, que eu fun un pouco impertinente na discusión, porque en principio a idea de Salvá era representar os vellos non deben de enamorarse en Portugal. A polémica naquel debate entre Salvat e máis eu,
En principio, os rapaces portugueses, en principio, estaban calados. Eu era partidario de que se representase en galego, mentras que Salvat prefería que se fixese a traducción ao portugués e que a obra se representara en portugués. El tiña máis razón, porque en Portugal o galego non estaba moi ben visto. O galego soaba mal. Eu recordo unha familia que eu coñecín, que de pronto un fillo deles medio se namorou dunha portuguesa, medio non, namorouse moito. Dixe, pero como se va a casar con esa? Ya ves como hablan. Falan unha variedade do galego, unha lingua de pobres, unha lingua da aldea. Sí, pero os portugueses anto galego, bueno, é unha lingua española, portugueses teñen problemas. Sí, eu creo que fun demasiado radical no meu galeguismo lingüístico neste momento, que tiña máis razón Salvat, e cando empezaron a opinar os rapaces portugueses, que eran todos tipos moi lidos, etc., eles tamén opinaban que máis ben había que facelo en portugués. Pero a cousa quedou sin solucionar. E logo eles seguiron meditando e decidiron que os vellos non deben de enamorarse, non se representaba nin en galego nin en portugués. Que o que había que facer era un espectáculo de tipo brechtiano co título, que logo vai ter, Castelao e a súa época. Castelao e a súa época. En Castelao e a súa época hai textos de Castelao, incluso escenas dos vellos non deben de enamorarse, pero hai textos de Rosalía, de Lamas Carvajal, de Curros Enríquez, hai textos de escritores cataláns, textos de escritores portugueses que falan da problemática dos seus países, que falan da inmigración, etc. O tema da inmigración era un tema moi importante, tan importante que antes citaba Marcos a Xosé Niza, que algúns politólogos aquí presentes recordarán que foi diputado polo Partido Socialista Portugués durante varias legislaturas en Portugal. Morreu hai pouco e el foi o que lle puxo música ao poema de Rosalía, este vaise e aquel vaise, todos, este vaise, aquele vaise, e todos se van, a terra sin homes quedan, porque non poden dicir Galicia, a terra, porque fai referencia aos mozos que van á guerra de Angola. A terra sin homes quedan que te poidan traballar, pero tes orfos e orfas e fillos que non ten pais, viúvas dirían, de vivos e mortos que ninguén consolará. Isto é unha música moi bonita. Eu podía cantala mellor, pero aquí deixámolo para despois. Pois este é Xosé Niza. Bueno, entonces é o espectáculo. Tanto que cando eu recibo a invitación de que teño que ir falar de Castelao, eu vou coa idea de que o que se vai representar o día seguinte é os vellos. Non, Salvat non me comunicará eso, ou eu non o recordo, porque, bueno, como decía Marcos, os recordos. É certo que no prólogo algunhas veces estamos en pequena contradición, o autor do libro é máis eu. O autor do libro sabe moitas máis cousas que a min, porque o autor do libro primeiro viviu en Portugal, foi profesor ou lector en Faro, a universidade máis meridional de Portugal, estuvo no arquivo do Instituto del Teatro de Barcelona, onde encontrou un dos textos, estuvo no arquivo da PIDE, onde encontrou outro dos textos, etc, etc, é dicir, sabe cousas que eu non sei, que Salvat non sabe, e moita outra xente que estuvo implicada, e teremos ocasión de falar o día 29 en Coimbra de todo isto. Pois ben, eu dou a conferencia, eu creo que foi en canto a número de público a de máis éxito da miña vida, 2000 persoas, pero non viñan por min, estaban en folga e aqueles rapaces andaban por ali e tal e cual. Bueno, aquí ven un galego que ven falar dun señor Castelao e foron á conferencia. Bueno, como éxito de público foi realmente enorme. Eu dormín esa noite ali, e o día seguinte marchei, e enterome un día ou 2 ou 3 despois que Salvat, a quen eu non vin ese día, porque este é un problema que tamén temos, porque hai unha foto que di que estamos ali,
Sí, Efectivamente. eu non o vin ese día, porque Salvá foi con algún dos dirixentes estes a Lisboa a falar ou co ministro de Educación ou coa autoridade dentro do ministro que autorizaba ou non autorizaba a estrea do espectáculo este. Por lo tanto, eu, se agora tuvera que poñer a man no lume, eu non vin a Ricard Salvat o día seguinte. Hai Eu testemunho vin- gráfico do contrario. Pero bueno, Inteligencia artificial, Photoshop, bueno, estas Sí, cosas. ChatGPT outra vez. ChatGPT outra vez. anda hacía polo medio, cuidado. Non dubidamos. Anda hacía polo medio. E bueno, pois así pasou. Bueno, en canto ao texto do espectáculo, o texto é moi interesante, e aí hai a miña man, porque eu non escribín nada para ese espectáculo, pero eu proporcionei a Salvat un libriño que eu acababa de editar na colección O Moucho, que todos recordades, da editorial Castrelos, que se chamaba Cántigas Sociais Recollidas do Pobo, e un capítulo eran cántigas sobre a emigración, e un dos temas que ten que ver coa vida e coa obra de Castelao era o tema da emigración. Polo tanto, fala da emigración Curros, fala Lamas Carvajal, fala Castelao e fala a musa popular. Entonces recollen cancións dese cancioneiro que eu acababa de publicar, pero sabemos polo estudo del que 5 delas foron riscadas polo lápis azul, non vermello, da PIDE, da Policía Política Portuguesa. Sobre todo as cántigas en que se protesta, por exemplo, a cántiga vamos indo para o servicio do rei, os ricos quedan na terra, eu como son pobre irei. Servir ao rei significaba facer o servicio militar. Esta era prohibida porque, claro, de alguna maneira facía referencia aos rapaces, aos mozos portugueses que iban a Angola, a Mozambique, bueno, a guerra colonial. E tamén todas aquelas que eran de tipo anticlerical, porque a teocracia portuguesa era aínda máis dura que a teocracia española na época de Franco. Por lo tanto, as cántigas de contido antimilitarista e de contido clerófobo, esas non as podían ver e suprimironas. Por lo tanto, eu teño a alta honra de que o lápis azul de un censor do ano 69, que nunca tiven o gusto de coñecer, riscou eses textos que eu recollera da tradición oral en Galicia. E bueno, pois, e de pronto pasan os anos e Antonio Iglesias Mira venme facer unha entrevista, pero xa antes tratara de chegates a entrevistar a Isá, non? A Isá, a Luis Sebane non. A Luis Sebane, porque Luis Sebane e Isá fixeron a escenografía do espectáculo non representado. E, bueno, tratou de falar con todas as persoas que directo ou indirectamente tiñan que ver con aquela proposta escénica fallida de abril do ano 1969 na Universidade de Coimbra. E repito que Antonio estaba en condicións verdadeiramente óptimas. Estaba en Portugal, antes estuveras na Universidade de Coimbra, de Bolseiro, etc., etc. Polo tanto, bueno, entendeu que era un tema para unha persoa evidentemente das súas características, e este é unha sorte, por si fose pouco, en canto á amenidade e ao estilo, nun libro que é de investigación pura, en que hai datos en que nin os coprotagonistas dos feitos recordamos ben. Todos esos están contados coa amenidade, coa soltura e coa atractivo que dixo o primeiro presentador deste acto. Bueno, algún día daremos unha conferencia sobre Alonso Quijano na Unión Soviética. Moitas gracias. Ben, pois chegado o meu turno, eu vou comezar cos agradecementos e expresando que me encontro abrumado. Este é o primeiro libro que
que saco, supoño que é moi probable que non haxa máis, esta é a primeira presentación, estamos nunha estrea mundial. Estaba preparado e estou agradecido pola agarimosa hospitalidade da librería Cartabón, da que xa son cliente, até agora anónimo, agora xa me coñeceredes, desde hai tempo. Podía estar preparado que houvese tanta xente, o mellor non, porque sodes moitísimas persoas que estades aquí, xente que coñezo e quero moito, compañeiros de traballo, familia, amigos, e tamén abrumado pola vosa presenza, e estou abrumado polas boas palabras dos meus dous presentadores. O que eu non estaba preparado é para que Marcos Calveiro me incite a escribir unha novela, porque é un dos novelistas máis destacados que temos na narrativa contemporánea. Agradezo as palabras e agradezo tamén o seu traballo de edición. Eu era lector del antes de termos esta relación vía correo electrónico, e saber que a persoa que está vendo o teu texto e o autor, entre outras cousas, Festina Lente, libro que nos abraiou a todos que estábamos na universidade naquel momento e que devoramos e que recomendamos a todo o mundo, pois que maior me faz. É abrumador. Eu tamén estive moito tempo na universidade, porque despois fui a Coimbra, entón alonguei moito. Vou destacar do que dixo Marcos, que ademais fixo unha presentación moi certeira, porque se nós termos falado nunca disto, as cousas que eu procurei mimar foron as cousas que destacou, e polo tanto é algo que que agradezo que me emociona, porque se callar estivo ben feito. El fala do estilo. Eu non son historiador, polo tanto eu abordo este libro con moita precaución. Entendo que hai moitas cousas nas que eu me encirro, nas que case me emparanoio, que para as persoas que fan investigación histórica din, eso está completamente superado, non tes ningún problema, pero aseguro-vos que eu cheguei a ter calendarios da época e facer anotacións de, non, pero se o día 21 eles saen, Lisboa a Coimbra están a tanta distancia, non sei que coche tiña, pero cal pode ser a velocidade media que tiñan os coches en 1960? Tonterías polo estilo que, para unha narrativa xeral, non por querer ir tanto ao detalle, optei por unha versión máis honesta, que é ser rigoroso, e cando hai contradiccións, e agora chegamos ás nosas contradiccións, que haberá máis na miña presentación, vou poñer en contradicción contigo de novo. Cando hai contradiccións, simplemente expresalas. A famosa reunión que houbo con axentes antifranquistas aquí en Vigo, onde hai persoas que din que hai unha serie de persoas diante, outras afirman que elas non estaban nesa reunión, etc. Entón opto por dicir a isto. De certo, de facto, houbo unha reunión en Vigo, onde en teoría está Valentín, en teoría está Ferrín ou non, eses portugueses que veñen de Lugo. E despois agradezo tamén a mención ao estilo, porque a miña intención era facer un libro divulgativo. Este libro nace da miña tese de mestrado, que fago na miña segunda licenciatura, que en Coimbra. Eu son formado pola Universidade da Coruña en Filoloxía Galega, e despois estudos artísticos na Universidade de Coimbra. Aí fago un traballo de investigación sobre esta peza, e posteriormente no meu mestrado na Universidade do Algarve, en Comunicación, Cultura e Artes, fago, que sería un TFG, que se chama aquí, un traballo de fin de máster, de mestrado, sobre o mesmo obxecto, que evoluciona máis adiante cara unha tese de doutoramento na Universidade de Barcelona. Todos estes textos é literatura científica, polo tanto son farragosos, son moitas citas, moita bibliografía, etc. Para este libro que fixen foi expir por completo todo, non hai referencias bibliográficas, e a idea é que se lea como unha novela, pero sen ser unha novela, sen intentar ser unha novela, mas de certo é que é unha historia case novelesca. A primeira vez que eu falei disto hai moitísimos anos na
na Coruña, na Escola Casa Hamlet, a convite de Manuel Lourenzo, un mestre de teatro e recentemente falecido. Unha das persoas do público, o poeta Diego Cousillas, e na intervención dixo: a min todo isto parece moi bonito, pero é obviamente mentira. Todo isto foi unha invención, isto non puido acontecer. Eu aseguro-vos que sí, que todo o que pode haber erros, pero todo o de grosso que está aquí, incluídas espías nazis, aconteceu de verdade e está documentado. A miña idea é que sexa un libro que poida ler todo o mundo. Tamén escollo o seguinte punto, porque este libro é tamén un acto de xustiza. O CITAC, eses rapaces portugueses, xunto con artistas como Ricard Salvat, artistas tan importantes na historia do teatro de Cataluña, xunto con artistas plásticos tan centrais como Isaac Pardo e Luis Seoane, xunto con músicos tan destacados da historia portuguesa como Xosé Niza e posteriormente Adriano Correia de Oliveira, e outras persoas que traballaron na peza, tiveron un traballo moi profundo, moi bonito, no ético, no estético e no técnico, probablemente. Un traballo que representaba un desafío á autoridade, un desafío ao Estado Novo. Eles estaban falando de antibelicismo, cando, como ben dixo Xesús, cando acababan a universidade tiñan que marchar para a guerra. En Angola, en Guiné, en Mozambique, e algúns non volvían, ou volvían anos despois. Imaginade, claro, este parte e aquele parte e todos se van. Para eses rapaces universitarios, os textos do século XIX de Rosalía de Castro atinxen directamente no corazón. Eles son directamente apelados por eses textos. E é unha peza de teatro que trataba temas como a defensa da periferia, contra o centrismo, as desigualdades sociais, a opresión dos pobres, as críticas á Igrexa Católica, a guerra, sobre todo a guerra. Eso foi o máis incómodo para a dictadura. E esa peza tan bonita no ético, tan interesante no filolóxico, porque a peza está formada, moi na época, moi no teatro documento da época, por 140 textos autónomos que proveñen da literatura catalá, da literatura castelá, da literatura galega, da literatura portuguesa, textos sen nomear. A mí o que me chegue un feixe de 140 textos que non sei de quen son, están todos traducidos ao portugués, o que foi un quebracabezas filolóxico moi emocionante, a verdade. Pois ese texto que eles fan con esa plástica tan coidada, con esa música tan coidada, con ese diálogo tan bonito, con ese contexto tan coraxoso en contra dunha dictadura como o Estado Novo, ese proceso non chega ao final. Porque o día antes da estrea, a policía política entra en casa de Salvat, xa tiña prohibido a censura a peza antes, pero a policía política entra en casa de Salvat, prende a Salvat e o expulsa do país. Por se fose pouco, o ano seguinte, o CITAC volve ter problemas coas autoridades e a PIDE entra e vandaliza as súas instalacións. Polo tanto, cando eu sei desta peza de teatro, iso indicou no prólogo, como a base de casualidades vai avanzando, que se parece máis que o obxecto de estudo me escolleu a min, máis que eu escollese o obxecto de estudo. Cando eu sei desta peza, o que todo o mundo me di é: sí, foi algo moi bonito, moi interesante, pero non queda nada. Todo iso perdeuse para sempre. E era unha lástima, claro. Eu, furando, atopei os textos dramáticos, atopei, as entrevistas que tiven con Isaac Díaz Pardo, co propio Xesús, don Xesús daquela, cando eu coñecín, con outras participantes da peza. Infelizmente Ricard Salvat non. Eu consigo o contacto de Ricard Salvat a través de Margarida Ledo Andión, que eran amigos, e pídolle o contacto de Ricard Salvat, e o que me manda Margarida é un correo dicíndome: acabo de intentar falar con Salvat, morreu onte. Tería sido fantástico poder contar con él, claro, coa súa visión, que era como homenaxe o traballo. Pero non só a él, tamén os rapaces que se enfrontaron ao réxime e que fixeron isto, tamén as persoas que participastes, para unha historia preciosa que quedou no esquecimento. Bueno, esperemos que até 2025, que coa
agradecimento a Editorial Galaxia, claro, e a todos vos que o leades, que o coñezades, e que partilledes a historia destes rapaces, destes valentes, a fermosa historia que tentaron levar adiante, e que a xente gris do Estado Novo censurou, cercenou e abortou. Vou aproveitar tamén para facer un exercicio de descortesía e volver a estar en contra do que dixo o meu segundo introdutor, que é Alonso Montero. O que nos pretendeu dicir Xesús é que a conferencia había moita xente porque estaban en folga. Non. Había unha folga aos exames, e atención, que unha folga aos exames é unha cuestión, agora que estamos en tempos de folgas, que é unha cuestión perigosa. Non asistir aos exames implicaba ser expulsados da universidade, e como dixen antes, ser expulsados da universidade implicaba que ibas para a guerra de África. E máis, na secuencia da crise académica, que como se chama todo este confronto entre Coimbra e as autoridades, na secuencia da crise académica hai un momento fermoso na que unha manifestación de estudantes acompaña aos líderes do movimento estudantil que van a ser incorporados a África e van cantando, versionado, aquel texto de Rosalía de Castro. Agora imaginade, Portugal, 1969, milleiros de estudantes nunha manifestación cantando Rosalía de Castro. Como é que non sabíamos isto? Como é que esta historia non tiña nunca saído adiante? Ben, obviamente non era porque estivesen en folga e non tivesen outra cousa que facer. Era porque asistir a esa conferencia onde un profesor estranxeiro viña a falar da figura de Castelao, viña a colaborar con ese novo espectáculo do CITAC. Salvat ten un espectáculo anterior con moita calidade artística e xa desperta o interese da xente da cidade. Todo o que estivese relacionado con ese espectáculo que a xente xa sabía que ia ser provocador, que a xente xa sabía que ia ter calidade artística, que a xente xa sabía que ia ser contestatario contra o réxime, era un acto de non vou dicir resistencia, de confronto político cunha dictadura. Non sabría que adxetivo poñer de dictadura, non? Unha dictadura cruel, todas o son. Cunha dictadura terrible, todas o son, non? Pois coa dictadura do Estado Novo. Polo tanto, volvo a estar en contradicción con Xesús, non é que estivesen en folga, é que estaban ali nunha acto reivindicativo e cun acto desafiante, era a palabra que estaba buscando, nun acto desafiante a Marcelo Caetano, ao Estado Novo e ás autoridades de Coimbra. Como vos dixen antes, e xa vou finalizando, como vos dixen antes, a peza quedou no esquecimento todos eses anos, até que por sorte, por casualidade, caeu nas miñas mans. Eu fun rillando coa axuda de tanta xente, e ben, e agora estamos aquí na librería Cartabón dándolle voz a estes rapaces, a estes artistas, e dándolle memoria a esta fermosa aventura galega e esta fermosa tentativa de diario ibérico, de diálogo ibérico que fixo o CITAC en 1969. E eu por aquí paro, se vos parece ben. Son as 9 xa, se alguén ten algunha pregunta, comentario, antes de que demos por rematada a presentación e que vos asine o autor o libro. Pido disculpas anticipadamente pola letra. Hola. Pola miña caligrafía, cacografía. Por se queren algún dato curioso, Castelao nunca estivo exiliado en Portugal, pero sí que cando estivo exiliado en Bos Aires ten un documento, un artigo, no que xa el cae na conta que o exilio vai ser para sempre, que nunca vai volver a esa España gris. E el, nun artigo moi fermoso, din: nunca volverei a pesar o chan galego, agardo poder velo desde Portugal. El tiña esa idea de que o mellor nun futuro podería volver a Portugal, un Portugal liberado, claro, do fascismo, e poder observar desde a beira do Miño
Galiza. Por agora, é o que sabemos, a partir das últimas informacións da prensa, o mellor. Pois, se non hai ninguna cuestión e pregunta, Que firmen. damos Sí, por no sé rematado o que acto e tedes aquí a disposición o autor ou a prologuista para que vos dediquen ao libro. Gracias a todas. No,